vía televisión se traslada a Tomiño. Su anfitriona, la alcaldesa Sandra González, sale a recibirnos. La regidora dirige el municipio desde hace 3 años mediante las siglas del BNG en colaboración con el PSOE y Centristas de Tomiño. Nuestro objetivo es recorrer la localidad, pero antes, y para hablar de trabajo, la abordamos a las puertas del concello. Pois o balance destes 3 anos e medio xa é moi positivo, eu creo que a xente valora moi positivamente o proceso de democratización que se viviu no concello, que seamos un goberno accesible, que seamos un goberno tripartito, ademais que en ningún momento manifestou ningún tipo de discrepancia, sino que puxemos por riba sempre os intereses dos veciños e, polo tanto, o futuro é moi esperanzador, moi ilusionante e eu teño moitas esperanzas postas no futuro e o meu goberno tamén. Balance positivo y muchas ganas de continuar con el proyecto que comenzó hace 3 años. ¿Pero está dispuesta a encabezar el gobierno nuevamente? Si os militantes do BNG así o confirman, eu estou disposta a asumir ese reto. Un reto que está en manos de los militantes, aunque ganas no le faltan. Para lo que también nos armamos de energías es para recorrer Tomiño. Desde el concello partimos con destino Praza da Mina. Esta é coñecida como a Praza da Mina, era antiguamente pois era simplemente un aparcamento onde a xente viña e aparcaba os coches, ou sea, para nós era unha zona residual, pero que ten, como vedes, moitos comercios baixos e unha zona comercial importante. O que se fixo foi humanizala, é dicir, permitir que pasaran os coches, pero acotando o seu espacio e facela para o uso e disfrute da xente. Chamábase a Praza da Mina porque era unha mina de auga, e polo tanto pois o que aquí fixemos foi unha fonte, como vedes, que sale a auga a borbotóns como do nacemento das fontes, non? Unha nova forma de hacer urbanismo en la que el rural tiene un papel moi importante. Además de la Praza da Mira, el concello tamén ha invertido en la mejora de las comunicaciones con las parroquias. Una senda peatonal las conectará con el casco urbano. Tamén nas parroquias, hai que lembrar que Tomiño ten 15 parroquias e de gran importancia, somos 13.200 habitantes xa, é un concello grande, pois tamén nas parroquias hai que facer intervencións deste tipo, en plazas, en centros culturales, e tamén intentando que a xente teña disfrute e pois a beira das estradas para que poida camiñar, etc. Esa é o novo urbanismo que queremos imprimir a Tomiño e que eu creo que estamos a conseguir, non? Tomiño é unha localidade ubicada nun territorio con presencia humana desde tempos remotos. Los numerosos restos paleolíticos encontrados constatan que hubo vida hace ya más de 200.000 años. Por ese motivo, encontramos restos ancestrales como la antigua escuela de indianos de Piñeiro Taborda, restaurada recientemente casi en su totalidad. Atención al patrimonio municipal y especial interés por el comercio de la zona. Que a crisis evidentemente se nota, pero bueno, con estas actividades de dinamización, tamén o concello apoyando a ADETO, que é a Asociación de Comerciantes e Empresarios de Tomiño, pois está facendo unha aposta, non, polo sector, me parece fundamental. Ningunha vila podría sobrevivir como tal e chamarse tal se non tivese un comercio por lo menos importante e un comercio de referencia. Eu penso que, como digo, o eslogan de ADETO, natural é mercar aquí, é mercar en Tomiño para a xente das parroquias, non? En Tomiño todo o sector da agricultura, da moderna agricultura, da agricultura que exporta a Europa e que se organiza pois en viveiros, en kiwi, e tamén en viña, somos o territorio do concello, o territorio do Baixo Miño que ten máis hectáreas de viña, pois é fundamental e é moi importante, non? Estamos a falar do concello de Galicia que ten máis número de viveiros, máis de 30 viveiros dedicados fundamentalmente a flor ornamental, arbusto, que se dedica a obra pública, que venden a maioristas e para toda Europa. Falamos do concello que é o principal produtor de España de kiwi, dai a nosa festa do kiwi tamén, e tamén do concello do Baixo Miño que ten máis hectáreas dedicadas a viño. E es que o seu emplazamiento estratégico hace de Tomiño un municipio con unha importante influencia portuguesa. Tomiño é o concello do Baixo Miño con máis tramo de río, quere decir que ten máis tramo en contacto con Portugal. E por outro lado, pois temos moi boa relación de irmanamento con Vilanova de Cerveira, coa Cámara de Vilanova, non? Con eles facemos actividades culturales, como por exemplo, pois nos participamos na Bienal de Arte, que xa está moi consolidada en Vilanova. Facemos a mostra de teatro aficionado tamén do Baixo Miño e tamén do Norte de Portugal. Tamén facemos o Filmiño, que é unha
bueno, pois é unha serie de documentales, curtas, etcétera, de novos creadores de Tomiño e de Galiza e do norte de Portugal. Quero dicir que todo o que podemos en cuanto a actividades culturales o facemos de xeito común, non? A min pareceme que é moi positivo, moi enriquecedor e que realmente esta fronteira xa non o é, non? Senón que o río, en vez de separarnos, nos une. E sobre o río Miño, que mellor que hablar de saneamiento. A día de hoy, muchas parroquias de Tomiño todavía no están conectadas a la red municipal. Cando nos chegamos ao concello estábamos falando de menos dun 30% do concello saneado, o cual é un índice moi baixo. Este goberno sabe que a primeira prioridade dos veciños e das veciñas de Tomiño é o saneamento, por eso nos fixemos o noso máximo esforzo inversor en saneamento. Aproximadamente 5 millóns de euros, ademais xestionados en 3 anos con fondos europeos, fondos autonómicos, fondos de diputación e fondos propios. O saneamento para nós é a primeira prioridade porque o Concello de Tomiño creceu moito e necesita xa unhas infraestructuras de servicios propias do século XXI. Aguas de Galicia está facendo unha inversión de 1.700.000 euros en 3 parroquias moi importantes de Tomiño, non? Pero a maiores diso, a nosa principal reivindicación nestes momentos é o treito número 3 do colector xeral que une, digamos, que fai a columna vertebral do Concello de Tomiño e do saneamento de Tomiño, non? Nos estamos pelexando para que a Consellería de Medio Ambiente reconoza esa importancia fundamental dese treito número 3 en un investimento de 1,5 millóns de euros. El Concello pide a la Xunta que reconozca la mejora del saneamiento como una necesidad. Como también prioridad para los tomiñeses es el turismo y la gastronomía. Precisamente para hablar de tradición nos vamos a esta bodega ubicada en Goián. Son expertos en producir licor de cilantro, un caldo exclusivo desta localidad del Baixo Miño. E o licor de cilantro pois ven a recoller unha tradición que houve aquí, que as mulleres se encargaron de difundir a finais do século XIX e precisamente unha das nosas empresas pioneras que pasou Baldo Miño pois recolleu esta tradición e o comercializou, non? Estamos a falar que hoxe pois producen en máis de 20.000 botellas de cilantro, que xa é un produto recoñecido como da comarca do Baixo Miño e en concreto de Tomiño. E bueno, pois é un licor digestivo que precisamente levan as súas bases pois a erva do cilantro, non? É unha receta tradicional que se recuperou e que agora mesmo se vende como produto de calidade. O cilantro este ano, este cilantro foi presentado ao concurso internacional de viños e espirituosos en Bruselas e levou a medalla de ouro na categoría de espirituosos, o sea que bueno, estamos a falar dun produto do que estamos moi orgullosos, dun produto tradicional do Concello de Tomiño. Yo creo que para hablar de cilantro lo mejor es probarlo y brindar para que todos nuestros espectadores animal a todo mundo a degustarlo.